todo preparado, vamos a xogar con Cándida e con José Antonio. Vos estades preparados? Explícovos. A dinámica é moi fácil. Esta rapaza chámase Yaiza e aquí vedes a tres persoas. A Pablo, a Churrasco e a Alba. Vale? Unha destas tres persoas é a parella de Yaiza. Teredes que descubrir cal é, mediante preguntas que eu vou facer e retos. Vale? Téndolo claro, non? Clarísimo. Pero antes de nada, o de Churrasco, que é polo criollo? Algo así. Algo así. Deixámolo aí, bien. Ben, Cándida, José Antonio, tendes vos que fijar nas caras que pon Yaiza, que eso é moi importante, vale? Primeira pregunta. Cal é o sitio preferido de Yaiza para ter sexo? Pablo? Na parte de atrás da C15. Da C15. Hai espacio. Ai, oh, sí. Hai espacio. En peores cousas teño feito eu. Churrasco? Nunha playa. No, a area é moi porcallenta, verdad? Méteseche por todos os lados. Hai que probar cousas novos. Alba? No medio dunha arboreda. Dunha arboreda? Sí. Que romántico, Gustoumo de Alba. Cándida, José Antonio, como vedes a cousa? Pode ser que os tres mentiran, Quente, quente. Vamos a saber cal é a verdadeira. Cal é o teu sitio favorito para ter sexo? Cando estábamos no bacharelato, eu e a miña parella, íbamos sempre a un sitio que estaba preto do castelo de onde vivimos. Entón temos aí o noso recuncho, entón é o meu favorito. O aire libre? Sí. No, ese sitio ao aire libre. Vale, pois creo que non coincideu con ninguna das tres respuestas. E a Yaiza justo lle facelo ao lado dun castillo. Bueno, a justo os colores. E agora vou formular outra pregunta, vale? Que foi o máis romántico que fixestes por Yaiza? Pablo? Pedirlle matrimonio en Notre Dame. En Notre Dame? Churrasco? Vender o coche para facer un viaxe por Europa. Ah, que bonito. Jova, estadesme sorprendendo. E Alba? Deixarlle meter animaliños na casa. Porque non che gustaban os animales? Gústame, pero non os quería, nun principio. Pero bueno. Vale. Pois, Yaiza? Cal é o máis romántico que fixeron por ti? Penso que, como gustame moito ler, é moi caro comprar libros. A miña parella regaloume unha triloxía que me gustaba moito e regaloume toda de seguido. Cada ano, pola feria do libro, comprábame o novo. Que distintos somos, verdad? Pois aí está a resposta, Cándida, que? De momento, como vas? Descartarías algún ou...? Sí? A quen descartarías? A Churrasco. A Churrasco? Por qué? Non sei. Pois atenta. Con que alcume lle chamas a Yaiza na intimidade? Pablo? Miña ruliña. Miña ruliña, bueno. Churrasco? Chiquiña. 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 Cousa máis rara. E Alba? Amor ou corazón. Amor. Depende do... Eu o que non soporto é Gordi. Gordi? É unha etapa. Que de verdad, Gordi, ven! Yaiza, como te chaman a ti na túa intimidade? Yai, yai. Yai, yai? De Yaiza, yai. Ya, Yai, collino. Por si acaso, por si acaso. Por si acaso. É que a xente non o entende. A xente non entende? Non. Ah, madre mía, pois é ben fácil. Yai. Pois hasta aquí, Cándida, José Antonio. Que vos pareceu? Ben. Iso é Será importante. Alba a parella de Yaiza? Será Churrasco? Eu penso que sí. Que é Alba, José Antonio pensa que é Alba. Penso que sí. E Cándida? Yo Pablo. Ti Pablo. Pois tenes que poñervos de acordo. Claro. Ya está. Ese é o problema de toda a vida, verdad, Cándida? Eso. Alba. Decides Alba? Alba, sí. Déixate levar pola túa intuición, Cándida. Pablo. Ti non ves que as mulleres sempre temos a razón. Ves? Porque Yaiza, agora vas a ir aquí e vas a dar un bico a túa parexa. Vale. Veña. Vale. Que nervios. Dios mío. Cando me digas ou cando eu queira? Cando che nazca. Vale. Eres para mí.
oigo todo el tiempo, eres para mí. Me lo ha dicho el viento. Ben Pablo, ben Yaiza. Así que sodes parexa, non? Canto tempo levades xuntos? 7 anos. 7 anos xa, pero sodes moi noviños. Sí. Sí, dende os 16. 15, Madre perdón. mía, o que vos queda por descubrir. Bueno, pero mentres tanto disfrutadeo. Sí. Noraboa. Estamos prometidos de verdad, Ah, en serio? Que sí, que sí. E cando vos casades? Canda ya cantos. Non está planeado. Hai que xuntar os cartos. Podemos ir á boda todo malas pécoras? Sí, claro. Pois noraboa, Cándida, José Antonio, moitísimas gracias por vir, graciñas. María Mera, creo que estás con alguén importante, non? Por suposto, chega un momento moi esperado aquí en Malas Pécoras que falar coa nosa experta de hoxe, a nosa sexóloga Vanessa Rodríguez. A nosa experta de hoxe é vicepresidenta da Sociedade Galega de Sexoloxía, profesora colaboradora na Universidade Oberta de